que o meu espanhol era bastante frouxo e que a única maneira de poder mellorar o suficiente para entrar na universidade era indo a España. Un rapaz español que pedía intercambio e por pura casualidade ese rapaz era de Ribadeo. O tempo empecé a intentar falar galego e si pouquinho a pouco pois fume adentrando nesta maravillosa cultura e esta maravillosa lingua que temos aquí. Realmente empecé de cheo nos estudos galegos cando cheguei a un acordo coa Xunta de Galicia en fundar en Oxford un centro de estudos galegos, o primeiro que se fundou agora hai casi 50, creo. Pode ser unha axuda á protección da lingua galega o feito de que nunha universidade prestixiosa como Oxford tomamos a lingua e a cultura galega en serio. Traducimos unha gama bastante ampla de escritores galegos, sobre todo modernos e contemporáneos. Algo que eu sempre digo é que os galegos mesmos que falen o galego sempre é con orgullo, que deixen esa absurda idea de que o galego é de algún xeito inferior a outros idiomas. Non é un idioma riquísimo, tan bo, tan expresivo como outros idiomas, máis expresivo en certos aspectos. Falar galego é falalo con moito e con orgullo. Unha, dúas, tres. Ben falado. Serve para escribir e non é un bolígrafo. Un lápiz. Ves como sabes? John Rutherford fai, dende a súa cátedra na Universidade de Oxford, unha gran proxección da nosa lingua e da nosa literatura en Inglaterra. Por esa razón, a Real Academia Galega nomeou no académico de honra. E isto dame a ocasión de comentar algo que un telespectador me pregunta. Non será moi antiga a expresión traballar pro inglés? Xa dixen unha razón, pero é posible que veña de 1386, cando o duque de Lancaster asalta Ribadavia e, controlada a capital do Ribeiro, organiza a recollida en base a exportación do viño de Ribeiro a toda Europa, convertendo este viño nun dos viños máis prezados, pero deixando en mans inglesas a maior parte do beneficio. Xa ven, traballar pro inglés. Abur.